Imaxinas como pode ser adentrarse no corazón dunha pirámide exipcia? Sí, esas mesmas nas que soterraban os faraóns hai milleiros de anos e que, por certo, estaban pensadas con 1001 trampas para evitar que calquera persoa con malas intencións, amigos do alleo, perturbase o descanso eterno destas pseudo-divindades. Ben, pois neste episodio imos ata o Cairo para descubrir este e outros segredos dunha civilización abraiante cuxo legado segue en pé milleiros de anos despois. Isto é Viaxantas Podcast e quen che fala, Cristina Terceiro. Comezamos. Esta viaxe vou vos levar en solitario, pois porque hai experiencias que convidan un pouco máis á reflexión e que quizáis son máis persoais. E iso sí, vou vos pedir unha licenza para a memoria, porque a Exipto fun alá polo 2007, cando eu era aínda unha estudante de bacharelato intentando sacar boas notas e prepararme para a selectividade, e isto de viaxar era só un pasatempo en construcción para o que tiña que pedir permiso. Tratábase pois dunha excursión organizada polo instituto no que eu estudaba, o Manuel García Barros da Estrada, non sei se o coñecedes, e que, como vos podedes imaginar, pois contaba cun programa xa totalmente pechado e perfectamente organizado para controlar os arredor de 20 estudantes cos que debían lidiar os profesores nesta aventura. Que éramos todos moi bons, pero había que roernos durante unha semana fora do centro. Demasiadas hormonas xuntas. Pero ben, volvendo a Exipto, imaginade a ilusión para min, estudante de letras puras, e para quen a historia da arte ou afondar na cultura clásica era como... ¡buah! Pois ben, nese contexto, fixen eu este periplo. Tan só chegar a Exipto, coido que o que máis me chamou a atención foi o caos do tráfico. Mi madriña! Quizáis, se viaxo hoxe, a sensación sería outra, pero daquela a verdade é que cruzar a rúa parecíame toda unha aventura. E sí, lembrade que o meu punto de referencia daquela era Europa, así que, bueno, a comparación tamén xoga en contra. No noso plan había un pouco de todo, que se un cruceiro polo Nilo, que nos ia chegando aos puntos turísticos fundamentais, que se a cea de benvida no barco, vestidos como locais, pero ademais do anecdótico, cada lugar que visitábamos tiña a súa maxia, porque non todos os días te chegas a monumentos construídos 2000 anos antes de Cristo e que continúan en pé. Pero bueno, ao inicio deste episodio eu plantexábavos un reto. É posible entrar dentro dunha pirámide e chegar a onde descansa o faraón? Imaginádesvos. A resposta é sí, pero para falarvos diso, primeiro teño que contarvos sobre as pirámides de Giza, un deses lugares que te deixa coa boca aberta. Xa dende o hotel podías contemplar o impresionante que eran, telas fronte a fronte, pois é outro cantar. Atópanse as aforas do Cairo e son basicamente as tumbas de 3 faraóns, Queops, Quefren e Miquerinos. Delas, a coñecida como Gran Pirámide, a máis grande de Exipto, é a tumba de Queops, a única das 7 maravillas do mundo antigo que segue en pé hoxe en día. Impresionante. Mais aínda se lembramos que só 3 delas foron destruídas por causas naturais, humanos, que dirían outros. A min chamou inmensamente a atención o tamaño das pedras que utilizaron para a súa construcción, facendo que nós, as persoas, ao seu carón sexamos como meras formiguiñas. Imposible tamén non pensar en que nas construíron e no esforzo sobrenatural que tivo que supoñer, que por algo sempre nas visitas turísticas mencionan pois a cantidade de fosas e de persoas que atoparon ao redor das pirámides. Esas persoas foron os escravos ou as persoas que fixeron posible que hoxe contemplemos estas pirámides. E aínda que xa perderon pois o brillo, non? Porque xa non teñen esa recuberta de cal que fai que o sol incida dun xeito especial, brillen, non? A verdade é que segue a ser unha auténtica maravilla mundial. Pero vamos ao tema. As pirámides no antigo Exipto chamábanlle Perjet, a ver se o dixen ben. Basicamente significa casa de eternidade, e ali os faraóns momificados eran soterrados coas súas pertenzas máis valiosas e mesmo con comida e escravos, ollo, para afrontar a viaxe ao máis alá.
Por iso, o interior das pirámides contan con múltiples pasadizos que suben e baixan sen moito sentido, co único obxectivo de despistar aos amigos do alleo que tentasen perturbar o descanso eterno do faraón. Ata que chegamos os turistas, claro, nós somos a excepción. Para entrar, lembro que tiven que facer unha longa ringleira. Claro, eran tempos moi prepandémicos e de normalidade, onde nin sequera se escoitaba falar do que posteriormente sería, pois, a primavera árabe, non? Unha vez dentro da pirámide lembro dun xeito moi preciso 3 cousas. Ir agachada durante parte do percorrido, camiñar entre tebras con escasa luz e a falta de oxíxeno, un ambiente moi pesado que te facía pois fatigarte con moita facilidade. Que queredes, unha pirámide construída 2500 anos antes de Cristo non estaba pensada para o século XXI e as súas comodidades. Pero ben, acompañados do guía de turno e despois de desplazarnos medio encollidos, escaleiras arriba, escaleiras abaixo, sen ningunha inscripción nas paredes, a verdade que parecía case ata formigón, e respirando ese aire tan denso, chegamos á cámara mortuoria, por fin, onde repousaba o sarcófago do faraón, ou onde debía, cando menos. Chamoume moito a atención a sinxeleza, porque a verdade é que eu agardaba algo super ostentoso e non o foi. Tratábase dun espazo aberto, amplo, de pedra, con cores grisallos, supoño que tamén debido á escasez de luz non que había, pero tampouco había nada dourado, nin inscripcións, como eu quizáis pois agardaba. Despois da debida explicación histórica e de emprender o camiño cara ao exterior, a verdade é que se agradeceu volver ver ese azul intenso do ceo do Cairo, que por sorte tivemos ese día, e, bueno, sobre todo respirar profundo, non? Un aire non viciado, un aire limpio, aínda que fose contaminado, polo menos se encherban os pulmóns. Aínda así, a verdade é que paga a pena, e se podedes, e non tedes ningunha dificultade pola saúde, facedio, non é moi caro. E diredes vos, e os tesouros? Por suposto, todo isto atopase ben custodiado en museos, pero iso lévanos a outra cuestión. Onde? Onde se atopan boa parte deses tesouros que sobreviviron sans e salvos séculos e mesmo milenios, non? Pois ben, hoxe moitos deses tesouros exipcios están ben lonxe de Giza e mesmo de Exipto, na que é o Museo Británico en Londres onde se atopan. A súa, a do Museo Británico, é a colección máis grande e completa do mundo, fora da que poida existir no Cairo. Así que se estades pola capital inglesa e tedes a oportunidade, botadelle un ollo. As salas son impresionantes, eu a verdade que tiven a oportunidade de estar nun par de ocasións, pero tamén nos leva a outro debate, non? Que fan ali tan lonxe do seu lugar? Porque unha cousa é que teñan un exemplo, non? Como pode haber noutros moitos museos, pero que a colección é impresionante, non? Como falábamos, unha das máis completas. Unha cuestión que se lle pode aplicar tamén a outras reliquias do pasado e que nos deixa un debate pois para outro episodio, incluso para pensar en clave local, non? De comunidade autónoma. Así que, ben, pódenos dar para outro episodio. Pero ben, despois de todo este tempo de moitos anos, non, creo que a lectura que fixen desta experiencia é que por moi ostentoso que poida ser o cadaleito, ao final a morte nos iguala a todos. Fotos agarrando ou tentando agarrar o curuto da pirámide, fotos subidas nun camelo, fotos tentando bicar a unha das protagonistas de Giza, a Esfinxe. Porque sí, porque esa escultura de 20 metros de altura e de 50 de longo atópase no mesmo complexo, inda que a pobre xa non teña nariz. Cousas da idade que se lle vai facer. E diante da famosísima Esfinxe pasounos algo ben curioso porque fomos testemuños da rodaxe dunha peli de Hollywood. Jumper, soavos. Un filme dirixido por Doug Liman e protagonizada por Hayden Christensen, Samuel L. Jackson, Rachel Bilson basicamente estes saltadores do espazo tiñan unha escena coas pirámides, e claro, moi bonito, Christensen moi guapiño daquela, pero os set de rodaxe saían case todos os ángulos e facía un pouco máis difícil poder retratar a Esfinxe entre amigos e demais. Iso sí, como paparazzi non teño prezo, aos protas da peli pilleinos, ou algo así. Obviamente, cando saiu a peli, o ano seguinte fomos a ver de que iba e tal, pero bueno, nada do outro mundo.
E xa para rematar con guiza, outra das peculiaridades foi un show de luces de son nocturno que se proxectaba nas pirámides e na esfinxe. Non o lembro en detalle, así que, como a mente moi sabia, entendo que non foi nada do outro mundo. As de Giza non foron as únicas tumbas que visitamos. Lembro especialmente a Busimbel, case na fronteira con Sudán, porque para chegar a él fomos acompañados polo exército, todo por unha zona desértica, e ao chegar, pois a verdade é que as augas que bañaban a zona facían destacar especialmente esas estatuas xigantes, esos colosos que mandara construir nun só bloque, na pedra da montaña, o faraón Ramsés II, quen, por certo, non sei se sabíades, se cría un deus. Imaginades algún mandatario actual capaz de facer algo así? Digo, iso de construir un templo como se el fose un deus. A min a verdade é que me veñen á cabeza uns cantos. Pero bueno, xunto ao seu templo tamén estaba o da súa esposa favorita, o de Nefertari, non? Deste complexo chamaronme especialmente a atención as inscripcións, agora sí, con moitísimo detalle, tal e como eu as estudara, non? Fermosas. E despois tamén que debido a unha presa construída no lago Nasser, o templo tivo que ser cambiado de lugar. Sí, o que oes, que tiveron que desplazalo como 200 metros para evitar que quedase somerxido baixo a auga. Imaginadesvos algo así en Galicia, porque casos temos, Pero ben, se seguimos neste percorrido exipcio, o que nos leva é o Val dos Reis, en Luxor, onde tamén hai outras 60 tumbas, non sempre todas abertas ao público, polas que tamén paseamos nesta viaxe. Non por todas, obviamente, pero as que me deixaron como un mellor sabor de boca nesta rexión, nesta zona de Exipto, foi o templo de Karnak, coas súas columnas maxestuosas, con moitos deses detalles que eu estudara nas miñas clases de Historia da Arte e que se conservaban en bastante bo estado a pesares dos séculos e séculos que pasaron, dos que, por certo, despois me preguntaron nun exame. Un templo que adora ao Rei Sol e onde podemos atopar tamén o obelisco mellor conservado do país, o adicado a Hatshepsut, ou quen non escoitou falar da famosa Avenida das Esfinxes, un dos lugares máis fotografiados de Exipto. Iso sí, algunhas un tanto desfiguradas demais polo paso do tempo. Pero se de algo me apetece moito que escoitedes é da cara máis arábica do Cairo. Exipto non son só pirámides, e unha boa mostra é a Cidadela de Saladino, unha fortaleza construída para defender a cidade das Cruzadas, e na que se atopa, pois, o centro de poder do Cairo islámico. Xa só para comezar, dentro da fortaleza, as vistas que hai sobre a cidade do Cairo son impresionantes, pero ademais, recordo dun xeito moi especial a mezquita de alabastro. Un templo construído no mesmo estilo da mezquita azul de Estambul e que me encantou primeiro pola súa fonte para purificarse, non? Que fan sempre antes de acudir ao rezo pois os musulmáns practicantes. Está situada nun patio de mármore branco moi fermoso e despois pois polo seu interior. Lembro que tiña unha lámpada que case parecía parte da decoración, como unha tea de araña de luces que lle aportaba un toque pois moi místico. A lámpada, a verdade, que era brutal. Lembro que para poder entrar tivemos que descalzarnos, sacar os zapatos, como é habitual ao entrar en calquera mezquita. E ademais, as mulleres, que íamos con algunha prenda pois ao mellor un pouco escotada ademais ou un pantalón demasiado curto, tamén nos recomendaron levar pois un pano para poder taparnos, non? Eles ali, ademais, debo dicir que tiñan unha especie de túnicas que che prestaban para que en caso de que non levases nada, pois puideses utilizalo e ainda así pois entrar ao templo. Lembro que nos fixeron sentar nunha das súas alfombras para escoitar a acústica do lugar.
Tamén nos arredores tomamos o té habitual. Fumar xixa creo que non fumei, demasiados profesores arredor e tamén era demasiado nova quizáis para alguén que non fuma. Pero o que si fixen foi regatear, o mesmo que miña avoa cando vai á feira, vamos. Iso sí, uns cantos kilómetros máis ao sur e dun xeito pois moito máis intenso, nada que ver. Onde? No mercado de Halel Halili. Ali, pois, podes atopar de todo. Moitas cousas falsas, obviamente, pero nunca está de máis para atopar algúns dos souvenirs ou agasallos que sempre levas de volta, non? Cando vas a un sitio tan turístico. Eu lembro que vin xoias, bolsos, vestidos para a danza do ventre, o que te poidas imaginar, vamos. E si, eu caí nun par de tópicos. Creo que merquei un perfume de flor de loto e unha inscripción exipcia co meu nome, algo así. Seguro que algunha cousa máis caeu, que por algo miña nai ten a casa chea de curiosidades traídas de todos os lugares os que viaxei. Ata aquí foi esta viaxe relámpago ao Exipto que eu coñecín, e vos, se estivestes algunha vez, contádeme que vos pareceu esta civilización e a súa cultura. E se non, pero listes moito ou vestes moitos documentais sobre Exipto e sobre os faraóns, tamén contádeme que vos parece. Podedes facelo a través da conta de Instagram de Viaxantes Podcast ou tamén no Facebook.